vamos a dar resposta ás preguntas que tiñan feitas e as preguntas que teñan tal entreguellas ao señor secretario porque son as 12:15. De lectora, por favor, señor secretario. Punto 12, rogos e preguntas. Respostas a preguntas do BNG. Respecto á gala do deporte, o cadro de persoal co que conta o Concello non recolle personal suficiente para levar a cabo esta iniciativa que pensamos que tuvo gran acollida entre o tecido asociativo deportivo co que conta no noso Concello, polo que a organización e desenvolvemento do evento foi contratada a unha empresa. O custo da organización do evento foi de 7.943 euros. Sobre o edificio do secadoiro de Lúpulo, os servizos técnicos municipais están traballando no expediente oportuno para que os traballos de demolición se asusten á licencia concedida no seu momento e o solar quede no estado axeitado. Respecto ao expediente de Autos Vázquez, a Xunta de Goberno Local acordou na sesión do día 12 de xaneiro comunicar á Xefatura Territorial da Coruña da Consellería de Infraestructuras e Vivenda que se manteña o servizo público regular de transporte de viaxeiros de uso xeral como se veñía prestando hasta agora. Sobre os estacionamentos indebidos de vehículos con autorización, as tarxetas de autorización de aparcamento non son válidas para os aparcamentos en zonas prohibidas, polo que no caso de que se produzan situacións deste tipo, a Policía Local sanciona aos vehículos infractores. Respecto á emisión das sesión plenarias pola emisora municipal, no único caso que non se retransmiten en directo as sesións plenarias é cando os empregados municipais que realizan estas tarefas están en situación de baixa, permiso ou licencia. Cando é posible a grabación da sesión, emítese ao día seguinte e cando se produce esta situación, como ben saben, os voceiros dos grupos municipais reciben aviso desta situación. Respostas a preguntas de Betanzos Novo sobre a viaxe ao centro Betanzos en Bos Aires, os gastos do viaxe e do aloxamento dos concelleiros que asistiron, a invitación cursada dende o centro de Betanzos de Bos Aires, ascenderon a 3.676 euros, IVA incluído. O resultado da viaxe foi totalmente satisfactorio, pois a delegación que asistiu representou o Concello en todos os actos que motivaron a invitación recibida dende o centro de Betanzos en Bos Aires acompañando aos betanceiros e betanceiras na diáspora. Respecto á ordenanza da lingua galega, a ordenanza foi publicada no BOP do día 21 de decembro de 2016. Sobre o ximnasio sito nos baixos do pabillón municipal, os clubs deportivos que usaban o espacio ao que se referen poden utilizar as instalacións do complexo de acordo coa empresa concesionaria. As máquinas aproveitables que se atopaban nese almacén habilitado no seu momento como ximnasio temporal están sendo reparadas para tratar de reutilizalas. Respostas a preguntas do Partido Popular respecto ao alumeado de Nadal non se excluíron rúas que noutras ocasión contaban con alumeado. Todo o contrario, ampliouse e mellorouse sustancialmente o alumeado instalado. Sobre as parcelas en mal estado, o Concello actúa administrativamente para que as parcelas que non se encontran en estado correcto de solubilidade sexan atendidas polos seus propietarios. Respecto ao palco da música, as actuacións realizadas nas obras do palco da música foron recollidas no proxecto elaborado por Vázquez Calatayud Arquitectos e as indicadas debido á situación interna do palco pola dirección da obra. Sobre a parcela de Bellavista, as tarefas de limpeza e de adecuación da parcela en cuestión faránse tan pronto como sexa posible. As preguntas e antes de levantar o pleno solicitarlles aos distintos grupos se teñen a ben facer propostas para non premios, sino distinción Úrsula Méndez de Teixeira.